what I do, what I do, da da do, da da do. What I do, what I do, da da do, da da do. What I do, what I do, da da do. Bueno, o que queremos na sétima é mostrar o noso traballo, que non hai moitos sitios aquí en Pontevedra nin cerca, non? Onde poder mostrar o que facemos, bueno, é unha oportunidade moi grande e positiva. Coñecina por unha amiga, artesá tamén, que ela participara en anteriores edicións e faloume de que presentara a solicitude para participar, que era un proxecto moi chulo. Ves un pouco como público e acabas, non sei, apetecéndoche mostrar tamén o que fas, non? Como creativo. Eu creo que calquera tipo de obra creativa pode perfectamente estar aquí vendendo e expoñendo o seu traballo. Está centrado no que é en arte, pero todo o que ten que ver, música ou así, pode estar ben incluído. Creo que é a quinta edición na que participamos. Eu creo que é moi positivo porque fai que a xente que non coñecía o mercado de abastos veña con outra excusa e merque tamén peixe, carne. Eu creo que está moi ben para relacionar a xente e sobre todo a xuventude. É unha forma de empezar moi sinxela e esta oportunidade. Isto beneficia a todos, beneficia aos propios postos fixos do mercado, porque ao final hai máis afluencia de xente, outro tipo de xente ao mellor que non viría ao mercado, ao final acércase. Porque o mercado é un sitio con moita vida e entonces creo que dá cabida a que, bueno, a xente nova e a xente con novas propostas que poidamos estar aquí. Axudan a que os traballos que nos facemos na facultade saian dela, podan ensinarse ao público e non queden ali. Sobre todo darte a ensinar como un xoven creador que comezas, é unha forma de entrar en contacto co público, que o público coñeza o que faz e pouco a pouco pois te podes seguir en redes sociais, ter encargos.